1910 había un bus que transportaba persoas pobres. Cada día era igual. O mismo conductor conducía un día tras día, mentras pasaba o tren, de cor branco e vermello. Un día o conductor morreu e un conductor novo o substituíu. Pero o que non sabían os pobres é que o que conducía acababa de saír do manicomio. Un día o bus iba a pasar polas vías do tren, xusto cando iba a pasar o tren. Ese día morreron 12 nenos e nenas e 21 adultos. E cada aniversario de ese accidente, unha rapaza sube a un taxi. Cando chegan á casa da rapaza, o taxista pregunta se a rapaza vive alí. E a súa nai di que non. Día de Samaín. Este é o Grindi, é malo e feo. Esta é Lara, é boa e intelixente. O día de Samaín, Lara saiu disfrazada sen saber que a vixiaban. Un contrato, encántame as cabalas, vou a rozar. Na súa cova, o Grindi fará un guiso. Farei un guiso, socorro! Lara, asustada e chorando, chamou os seus pais. Vinde aquí, xa vamos. Os seus pais pelexan hasta vencelo. Van. O Grindi decide volver a Irlandia e Lara volve cos seus pais. Fin. A noite de Samaín. Había unha vez un pobo que lle tiña medo a Samaín. Ninguén sabe moi ben por qué, pero crese que foi porque unha noite de Samaín fai moito tempo estaban todos cos seus disfraces disfrutando da festa. E un home non moi vello dixo que ia cruzar o bosque a por mazás para a festa. Foise e pasaron horas e horas, pero o home non regresaba. Máis tarde, a xente empezou a preocuparse e a muller do home propuso ir buscalo e todos aceptaron. Comezou a búsqueda. Pasaron moito tempo buscando, pero non o atoparon. Só atoparon unha cesta de mazás tirada no chan, o que significaba que o home pasara por ali. Pero nada máis. Como xa era moi tarde, dixeron que era mellor volver a recoller a festa e ir a dormir, pero mañá seguirían buscando. Fóronse á cama e a mañá seguinte foron outra vez ao bosque. A cesta e as mazás seguían aí, pero estaban molladas. Todos preguntábanse por que estaban molladas e pola noite non chovera. De repente, algo ou alguén pasou por detrás deles. Todos asustáronse. Aí estaba a pasar algo moi extraño. Todos comezaron a correr asustados. Pasaron horas, días, semanas, meses e anos, pero ninguén volveu a entrar no bosque. Agora todo o mundo contalle esa historia aos seus fillos. No pobo hai un grupo de nenos que coñecen esa historia e son moi atrevidos. Queren ir ao bosque para intentar resolver o misterio. Pero como os seus pais se enteren, estarán castigados por un bo tempo. Por iso van ir ao bosque en plena noite. Xa é de noite, os nenos están saindo das súas casas, diríxense cara ao bosque. Xa levan un rato camiñando, acaban de atopar as mazás. As mazás levan tanto tempo ali que xa teñen vermes. O que si, as mazás xa non están molladas. Como resolverían agora o misterio? Non tiñan nin idea, cando de repente viron unhas pisadas grandes. Os nenos seguiron as pisadas e na mitade do camiño o sol comezou a sair e os nenos tiveron que darse prisa, porque senón os seus pais os pillarían. Seguiron as pisadas correndo e por fin chegaron a unha casa. A casa era bella e estaba cuberta de telas de araña. Na porta da casa había un pomo con cara de león. Os nenos querían entrar, pero tiñan que volver, se non querían un castigo. Fóronse correndo, pero dixeron que a seguinte noite volverían e entrarían na casa, porque xa coñecían o camiño. Chegaron ao pobo xusto a tempo. Pasou o día e a noite volveron. Seguiron outra vez as pisadas e volveron a chegar a casa. Esta vez timbraron na casa. A porta abriuse soa. Os nenos entraron na casa e de repente, no final do corredor, apareceu alguén.
Os nenos comezaron a camiñar cara a persoa. Cando chegaron ao lado da persoa, preguntaronlle que facía ali. A persoa díxolles que tiñan que correr. Os nenos quedáronse quietos. Os nenos preguntaronlle por que tiñan que correr. E o home, apurado, comezou a contarlles a historia. Contoulles que el antes vivía nun pobo fermosísimo e que un día foi ao bosque a por mazás e uns homes lobo secuestraron. E agora son o seu escravo. Agora decídeme, de onde vides vos? Vimos do seu pobo, contestaron os nenos. En serio? Díxolle o home. Sí, en serio. O home seguiu e lles dixo que leva anos intentando escapar, pero sempre me pillan. De repente, oíronse uns ruídos. O home díxolle aos nenos que era o momento ideal para escapar, e todos saíron correndo. Deixaron o bosque atrás e correron para as casas. O home regresou á súa casa e a súa muller recibiuno contenta. Ninguén volveu ver os homes lobo e ninguén volveu a cruzar o bosque, menos en Samaín. Nunha casa bella, no alto dun monte, había un espello cuberto de pó. Dicían os veciños que, se o limpabas, algo movíase dentro. Un día, Xoán, un rapaz curioso, decidiu probalo. Pasou o pano polo cristal e de súpeto viu o seu reflexo, pero os ollos non eran os seus. E sorría, aínda que el non sorría. Xoán saiu correndo, pero dende aquela noite, cada vez que pasa por diante de casa, o espello brilla un pouco, como se o estivese mirando, esperando que volva a remate de limpalo.